Que tal, saúdos? O PBBI nega as presuntas coaccións a concelleiros do seu grupo para apoiar a moción de censura de Ribeira. Insisten na formación en que Tania Redondo, concelleira do PBBI, que o BNG mantén no goberno, accedeu libremente a asinar o documento. Imos con todo da moción de censura de contado antes os titulares. Avanzan os traballos previos á rehabilitación do Pazo de Lourizán en Pontevedra. Ali estánse a realizar actuacións de prospección, diagnose e recompilación de documentación para coñecer o estado do inmoble, co obxectivo de que a rehabilitación comece a finais de 2026. O PSOE de Pontevedra reclama á Xunta que amplíe o número de prazas concertadas na residencia que Amenceras Pace ten na cidade. Denuncian que non se está a cumprir o compromiso dun concerto de 21 prazas. Levarán este tema ao vindeiro pleno. Clara Campoamor xa forma parte do Rueiro de Vilagarcía. A cidade despediuse hoxe da rúa Conde Vallellano, ministro franquista, en cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Tamén se van renovar nos vindeiros meses todas as placas de rúas e parroquias do municipio. O BNG da Pobra programa un acto en apoio ao pobo palestino. Será este venres ás 8 da tarde no Monumento á Memoria Histórica situado nos xardíns de Valle Inclán, o que convidan a asistir. Nova edición de Arousa Inspira. A Praza de Rabelle, en Vilagarcía, acollerá este sábado esta proposta organizada pola Asociación Arousa Moza. O encontro inclúe actividades de fotografía, danza ou literatura, así como distintas actuacións musicais. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas e un día máis imos con todo o da moción de censura de Ribeira. Continúan as reaccións a esa moción de censura en Ribeira. O voceiro socialista Francisco Suárez Puerta insta ao PBBI a facer públicos os termos do acordo co Partido Popular. Apela á mesma transparencia da que fixeron gala os membros do tripartito tras eleccións coa asinatura dun pacto que os independentes non respectaron. Aínda que non o colleu por sorpresa, o concelleiro socialista Francisco Suárez Puerta amosase moi crítico cos seus xa ex-socios de goberno pola maneira en que negociaron a presentación da moción de censura. Alude á falla de transparencia tanto co resto dos grupos como da propia cidadanía, que non ten información sobre os termos en que se produciu o acordo co PP. Cando nós firmamos un acordo de goberno, fixémolo totalmente transparente, de cara a todos os medios de comunicación, de cara a todos os veciños, todos coñecíamos o que se estaba acordando aí, sabíamos cales iban a ser as áreas, sabíamos toda a situación e toda a veciñanza, a máis de que había unha serie de puntos, entre eles un deles que realmente demostra o que vale a firma de determinadas personas, que é o de que non se iba a facer ningún tipo de moción de censura ao longo deste goberno. Bueno, pois eu quero saber cal é o acordo do Partido Popular co PBI, que hai, se hai algo por detrás ou non, ou cales son as áreas, saberémolas en breves, pero non sabemos que tipo de acordo hai. Por lo tanto, esperar a que o fagan, ou isto é totalmente oscurantismo e se pecha, sabe Dios onde, como e cando. Tamén fai un chamamento á responsabilidade do futuro goberno en aras dunha transición ordenada e colaborativa que permita dar continuidade a accións e proxectos que o Executivo saínte xa tiña encamiñadas. Sinalarlle, dicirlle xa ao Partido Popular, que é quen vai a tomar as riendas deste goberno, que é urxente que me chamen, pois desde a área de festexos estamos finalizando, ou tiñamos sobre a mesa a finalización do que van a ser o próximo Nadal dentro de Ribeira. Como se sabe, porque tamén se publicou en prensa, o pliego de iluminación que do baileiro, pois se fixeron unha serie de modificacións desde a área de Economía e Facenda, na que os precios estaban por debaixo do mercado, polo tanto ningunha empresa veu a facer proposta algunha a ese pliego, polo tanto hai que sacar un pliego novo, pero entendo que por deferencia ao novo goberno os que teñen que decir se queren ampliar as cantidades ou se queren ampliar as fechas ou se queren reducir, pois ao mellor teñen a intención de reducir nese aspecto, son eles e teñen que dicilo de forma o máis rápido posible para que os técnicos se poñen a traballar e a sacar adiante esta situación.
Pola súa banda, Juan Luis Furones, o único concelleiro do PBI que non asinou o documento da moción de censura, explica os motivos que o levaron a manterse firme no pacto de goberno asinado hai algo máis de 2 anos. Dende o primeiro momento en que o partido lle comunicou a presentación da moción de censura, non a modo de consulta, senón xa como un feito, Juan Luis Furones desmarcouse por completo desta decisión. A mí me comunicaron directamente esta decisión hace 2 días escasamente. No se me ha consultado en ningún momento, bueno, se me consultó en ese momento si la iba a suscribir o no, pero se me ofreció como una opción que ya estaba hecha y yo, por supuesto, en aquel momento manifesté mis dudas porque al final, quiero decir, hay que tener en cuenta que en el Partido Balance Independiente nos juntamos gente de distintas sensibilidades, ¿no? Y de distintas ideologías con un objetivo común que era que estábamos todos descontentos con cómo se venían gestionando las cosas en este concello. Creo que hemos puesto de manifiesto que las cosas en este concello se pueden manejar de otra manera. Y no encuentro una razón como para decir hasta aquí e hasta aquí vale. Non asinou o documento presentado por Rexistro nin o apoiará no pleno do próximo 13 de outubro, posto que non ve motivo para a ruptura dun goberno que ao longo destes 2 anos amosou capacidade de diálogo para chegar a acordos. Es que no creo que los socios que hemos tenido hasta ahora con mis compañeros de partido hayan sido desleales en ningún momento. Creo que ha sido, bueno, quiero decir, en todas las familias existen discusiones, en todos los grupos de trabajo hay cosas y en todos los momentos creo que se han mostrado con más o con menos intensidad dispuestos a transigir y a negociar prácticamente todo. Es decir, no podría decir lo mismo en otros sentidos, pero en esto sí. Entonces han pasado por encima cosas que para ellos son pues prácticamente dogmas de fe, con tal de, bueno, pues de facilitar el funcionamiento de toda la ciudad y facilitar los servicios de toda la ciudadanía y que nadie le faltase absolutamente de nada que sí que estuviera en nuestra mano. Entonces me parece que no hay razón para presentarla, sobre todo sin haber intentado algún tipo de negociación previa con el resto para ver cómo se podría llevar adelante a cabo este tipo de situación sin tener que recurrir a una moción de censura. No que respecta ás coaccións denunciadas onte polo BNG, Juan Luis Furones confirma as presións ás que sí se viron sometidos varios edís da formación independente. Evidentemente presiones las hay en este tipo de situaciones, siempre hay presiones. Yo evidentemente no voy a poner en mi boca palabras que igual Tania Redondo merece poner en la suya y que se le den la oportunidad pertinente de explicarlas. Evidentemente que ha habido presiones, sí, que lo puedo confirmar, igual que las hubo después de las elecciones, igual que las hubo en su momento, pues siempre que hay, se juega algún tipo de alcaldía, ¿no? No sé si recordáis, después de las elecciones rumoreaban maletines, se rumorearon cargos, se rumorearon ofrecimientos en listas autonómicas. Evidentemente, cuando el río suena, agua lleva. E o voceiro do PBBI comparecía esta mañá para desmentir as acusacións de coaccións a ningún dos seus concelleiros. Pola contra, Vicente Mariño suxire que as presións poden vir do propio BNG, posto que o alcalde mantén no goberno a unha concelleira que asinou unha moción de censura na súa contra. Resulta patético ver las mentiras y acusaciones que se realizan sobre el Partido Balance Independiente, todo por agarrarse al bastón de mando a toda costa. Queremos dejar claro nuevamente que nunca hemos coaccionado a nadie. Y hablando de coacción, todos nuestros concejales, ya que se está diciendo por parte del señor alcalde, tuvieron total libertad para decidir si apoyaban el acuerdo o no, si lo firmaban o no. No entendemos la postura, es decir, de nuestra compañera Tania Redondo, quien acudió sin ningún problema a firmar la moción de censura, pero ahora tiene dudas de si formará o no parte del nuevo Ejecutivo. Y lo que sí nos parece bochornoso es ya la actitud del señor Furones. En una reunión del partido, como he dicho estos días pasados, que tuvimos la noche del sábado, dijo que tenía que pensar su decisión el señor Furones, lo cual me parece muy respetable. Delante de todos los compañeros allí presentes, lo dijo claramente, no lo está diciendo el señor Mariño aquí. El señor Furones dijo claramente que lo iba a pensar. Si uno piensa, en ese momento delante de todos los compañeros, creo que queda respondido que no hubo ningún tipo de coacción. No sé si las coacciones, repito, han venido desde el Bloque Nacionalista Gallego, que tendrá que responder, porque también tendrá que responder el BNG y su portavoz o alcalde en este momento, hasta ahora, porque mantiene en el cargo a la señora Tania Redondo una vez
que ha firmado unha moción de censura. Vicente Mariño acusa ademais o alcalde de revanchismo actuando de xeito infantil e ditatorial. Neste sentido denunciou que nin el nin a súa compañeira Herminia Pouso puideron sacar as súas pertenzas do concello, posto que cando intentaban foron desaloxados pola policía local. La policía local de Ribeira llegó a las dependencias municipales a tomar nota y avisar que no se podría estar. No sé si nos iban a detener o no, pero esa es una manera muy cicatera de actuar. Como pueden imaginarse, que la policía local tenga que ser llamada por el propio alcalde para expulsar del concello a unos concejales que hace sábado por la mañana por el simple hecho de ir a recoger un material de trabajo. A esa mesma actitude ditatorial atribúe o cambio do corazón que formaba parte da imaxe corporativa de Ribeira. Esta mañá os operarios municipais traballaban no cambio deste símbolo por unha B, recuperando o topónimo oficial que establece a normativa. Avanzan os traballos previos á rehabilitación do Pazo de Lourizán en Pontevedra. Dende o 25 de xuño estánse a realizar actuacións de prospección, diagnose e recompilación de documentos para coñecer o estado do inmoble e poder elaborar os informes técnicos necesarios para o proxecto definitivo. De cumprirse os prazos previstos, as obras de rehabilitación deste edificio histórico poderían estar en marcha a finais de 2026. Entre finais de 2026 e principios de 2027 está previsto que comecen as obras de rehabilitación do Pazo de Lourizán. O proxecto básico estará listo a finais deste mes, o que permitirá licitar as obras a mediados do ano que ven, sempre cando non xurdan imprevistos importantes. Saben que é un proxecto complexo, revitalizar o patrimonio ou unha dos elementos do patrimonio histórico de Galicia, pero continuar deixándolo apegado ao uso forestal e, por suposto, aos restantes usos. O contrato foi adxudicado o 25 de xuño. Dende entón, o equipo traballa no Pazo en tarefas de prospección, diagnose e recompilación de documentación para coñecer o estado do inmoble. Ahora mismo abriendo una serie de catas para ver a nivel estructural en qué estado se encuentra el edificio, entender cómo es, porque hay cosas que se pueden ver a simple vista, pero otras hay que hacer unas catas más profundas y entender cómo están compuestos, sobre todo la parte de los forjados, que tienen una serie de demandas a nivel de requisitos estructurales a día de hoy de puesta en marcha que no parece que cumplan, pero hay que confirmarlo, y todo eso afectará evidentemente a los criterios de intervención. O proxecto prevé que neste espazo convivan o uso forestal tradicional cunha vertente máis turística, cultural e recreativa, unha nova vida que terá que adaptarse ao valor patrimonial do inmoble. Así, o edificio acollerá espazos como un hotel de luxo, un restaurante e unha área de exposicións. A intención é que a rehabilitación se expoña en fases para permitir o uso parcial do espazo mentres avanza. Hay una serie de elementos, digamos, que son intocables, que son patrimonialmente protegidos, como puede ser la escalera imperial, que conecta la planta principal con la planta segunda, o como pueden ser todo lo que es la escalera de cara con la escalera circular que hay en la galería, como pueden ser los paramentos, y esos elementos son los que nos van a definir por dónde podemos realizar refuerzos, si podemos crecer por arriba, si podemos crecer hacia abajo, y claro, es un proyecto que está en tensión. Así, o edificio acollerá espazos como un hotel de luxo, un restaurante e unha área de exposicións. A intención é que a rehabilitación se expoña en fases para permitir o uso parcial do espazo mentres avanza a intervención. Una vez que tengamos el proyecto, es qué es lo que vamos a priorizar para que se pueda empezar a disfrutar de partes, digamos, de toda la estructura, mientras de manera evidentemente segura se termina con las fases que queden. No es un proyecto muy grande, entonces yo pienso que no va a haber que esperar al final, de la totalidad de la obra para que los ciudadanos puedan empezar a ver un poco el resultado, ¿no?, que vamos a tener. En canto ao orzamento, a conselleira recordou que inicialmente se falou de 15 millóns de euros, pero Lorenzana xa matizou que se trata da contía mínima que requirirá a rehabilitación do Pazo de Lourizán. E a conselleira do Mar, Marta Villaverde, acompañada do presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, visitou o porto de Rianxo coa fin de manter diversos encontros con entidades do municipio para analizar novas actuacións en materia portuaria. A titular de Mar aproveitou a visita á localidade para anunciar un novo avance na tramitación do futuro porto deportivo.
A primeira parada da conselleira do Mar, Marta Villaverde, foi no Concello. Ás portas da Casa Consistorial agardaban os responsables municipais, co alcalde á cabeza, Julián Bustelo. Dende alí desprazáronse camiñando ata a zona portuaria, co fin de analizar as posibles necesidades actuais neste porto, no que nos últimos anos se realizaron importantes actuacións de cara á súa mellora, como é o caso da instalación das novas luminarias LED e a renovación do firme da esplanada situada diante da lonxa, cun investimento en ambas as dúas obras que superou os 300.000 euros. Un porto onde, dende a Consellería do Mar, levamos invertidos nos 2 últimos anos preto de 3 millóns de euros aproximadamente. As últimas actuacións que estamos acometendo é un cambio de luminarias de 270.000 euros e tamén un revestimento do que do pavimento de sobre 75.000 euros aproximadamente. Durante a visita, a consellera anunciou tamén unha importante nova que garda relación co proxecto de construción das novas instalacións para o Club Náutico de Rianxo, como é o informe favorable do Ministerio de Transición Ecolóxica, que permite avanzar na tramitación. Un informe que estábamos esperando desde fai moito tempo para poder acometer os seguintes actuacións, un informe que chegou esta mañán, un informe favorable con condicionantes do Ministerio de Transición Ecolóxica de compatibilidade coas estrategias marinas, co cal, vai nos a permitir ese informe, despois de que se xa estudiado polos técnicos, de acometer unha ampliación dese club náutico que xa foi solicitado por esta entidade desde fai un par de anos. E tamén recibimos hoxe tamén informe favorable con condicionantes para poder facer tamén unha ampliación unha reordenación do porto pesqueiro. Na súa banda, o alcalde Julián Bustelo agradeceu á conselleira a visita. Agradecerlle á conselleira non só a visita, senón además a preocupación continua por los asuntos que atinxen ao sector do mar aquí en Rianxo, pero en xeral ao pobo de Rianxo, a zona portuaria e a distintas cuestións que compartimos, que teñen que ver con servizos, que teñen que ver con infraestructuras empregadas polo sector e polos veciños e veciñas. A última das paradas da titular de Mar en Rianxo foi na Confraría, onde mantivo tamén un encontro con representantes do Pósito para abordar as necesidades dos profesionais do mar neste municipio. Víamelo en titulares, o Partido Socialista de Pontevedra reclama a Xunta que amplíe o número de prazas concertadas na residencia que Amenceras Pace ten na cidade. O compromiso anunciado o día da inauguración do centro falaba dun concerto de 21 prazas. Actualmente son 12, cuxos precios ademais non están actualizados. Segundo os socialistas, cubrir este déficit de 300 euros por praza está a levar a Amencer a unha asfixia económica. Unha situación que o Partido Socialista levará ao vindeiro pleno. O Partido Socialista de Pontevedra reclama a Xunta que cumpra os seus compromisos coa residencia que Amenceras Pace ten na cidade. Das 32 prazas que ten o centro, só 12 contan actualmente cun concerto co Goberno Autonómico. É que a día de hoxe Amenceras Pace está pasando por unha situación económica complicada froito desas prazas que non están cubertas por parte da Administración Autonómica e que inicialmente ian ser cubertas. Puentes apuntou que para este tipo de centros a súa viabilidade ven unida ao convenio de prazas coa Xunta e recordou que na inauguración da residencia en setembro do ano pasado o propio presidente autonómico Alfonso Rueda comprometerase a ampliar o concerto inicial de 12 prazas ata as 21. Non pasaron 6 meses, pasou xa un ano, como dicía, desde a apertura desta residencia e o número de prazas que seguen concertadas na residencia da Amenceras Pace son as 12 iniciais e nada se sabe desas 9 a maiores que se comprometera a Xunta de Galicia nun prazo inicial de 6 meses para chegar hasta as 21 prazas. Agrava estas dificultades a actualización do convenio colectivo dos traballadores de atención a persoas con discapacidade. Supuxo un incremento do 10% no seu salario base que a Xunta non contemplou no seu concerto. Pero que a Xunta lle paga ás asociacións, neste caso a Amenceras Pace, e por cada persoa que está nunha praza concertada na súa residencia e o custe real desa praza, hai unha diferencia de 300 euros por persoa que está tamén asumindo a asociación. Por tanto, 300 euros por persoa de déficit coas 12 que teñen neste momento concertadas, máis 9 prazas que non están cubertas e que por tanto están deixando de supoñer un ingreso de fondos para Amencer as Pace. Por iso, os socialistas levarán esta situación ao Pleno Municipal. Pedimos nesta moción exixirlle á Xunta de Galicia
en primeiro lugar, que cumpla o seu compromiso de cubrir esas 9 prazas extras e que nos orzamentos da Comunidade Autónoma para o ano 2026 se contemplen dúas cousas. A actualización con carácter urxente do prezo de concertación das prazas nas residencias como esta e, en segundo lugar, que se contemple tamén un incremento de 9 plazas a maiores na residencia da Menceras Paz en Pontevedra para o ano 2026 e, por tanto, cheguemos a cubrir 30 plazas desas 32 que ten a residencia neste momento. A denuncia chegará tamén ao Parlamento galego a través dunha proposición non de lei rexistrada pola deputada socialista Paloma Castro. E o PSOE levou tamén ao Parlamento a situación de Guille, o alumno do IES Campo de San Alberto de Noia, que ten unha discapacidade do 86% logo dun accidente de tráfico, para que se lle garanta un coidador a xornada completa durante a totalidade do curso. Dende o Partido Socialista acusan a Xunta de responder con parches a esta situación e concederlle só este servizo durante o mes de outubro, algo que negan dende a Consellería de Educación, de onde afirman que o coidador destinado ao IES Campo de San Alberto non está limitado única e exclusivamente a este mes de outubro, senón que está garantido para todo o curso. Bueno, xa está aquí a 7ª edición de Arousa Inspira. A cita vai ser este sábado na Praza de Rabella de Vilagarcía. Vemos os detalles despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. O BNG da Pobra organiza un acto en apoio ao pobo palestino. Vai ser este venres ás 8 da tarde no Monumento á Memoria Histórica situado nos Xardíns de Valle Inclán. Os nacionalistas fan tamén un chamamento á cidadanía para sumarse á gran movilización convocada para este domingo en Santiago. Denunciar e condenar o xenocidio e a masacre a que está a ser sometido o pobo palestino polo exército israelí. Este é o obxectivo do acto público convocado polo BNG da Pobra para este venres ás 8 da tarde. Os nacionalistas animan tamén a veciñanza da Pobra de toda a comarca a sumarse á gran manifestación que partirá este domingo a mediodía da Alameda Compostela. O BNG da Pobra estamos aquí ao pé da escultura da Galiza Mártir para condenar o xenocidio que o goberno sionista de Israel está realizando contra o pobo palestino. O BNG da Pobra, a nivel institucional, foron varias xa as mocións, as iniciativas que presentamos a pleno para condenar este xenocidio e para que se recoñeza un Estado palestino. Pero pensamos que tamén é importante a mobilización do pobo, a mobilización social. E unha vez máis, o día 5 animamos a toda a veciñanza a que acuda á manifestación que se vai a celebrar en Compostela. E nós, o BNG da Pobra, faremos un acto o venres 3 aquí ao pé da escultura a partir das 8 da tarde para, como ben dixo ao principio, condenar o xenocidio contra o pobo palestino, porque nós, e máis que nunca, temos que ser a voz das mulleres, dos homes, das crianzas palestinas, a voz dos gazatíes que neste momento están sufrindo a barbarie e a masacre do goberno e do exército israelí. Tras o primeiro acto que se celebrará este venres, o BNG ten intención de darlle continuidade con concentracións semanais ata que cese o asedio a Palestina. Cambiamos de asunto. A Policía Local de Pontevedra xa ten novo intendente principal. José Manuel González Abal tomou hoxe posesión do cargo que permanecía vacante dende a xubilación do seu predecesor Daniel Macenlle. Ata o momento, Macenlle fora a única persoa en ostentar esta responsabilidade. Ademais, González Abal é o único intendente principal que existe en Galicia, cargo que implica situarse acima do corpo policial. O veterano policía chegou a este posto a través dun concurso aberto convocado polo Concello. Con xa 25 anos cumpridos como membro da Policía Local de Pontevedra, referiuse o día de hoxe como o máis importante da súa carreira profesional e quixo agradecer o traballo de todos os concelleiros que neste cuarto de século tiveron responsabilidade en materia de seguridade cidadá, área da que actualmente se encarga a concelleira Eva Vilaverde. En canto á situación do corpo, que actualmente conforman 110 axentes, asegurou que a súa intención é manter a liña de traballo impulsada por Macenlle, intentando rebaixar as tensións que nos últimos anos se veñen dando no cadro de persoal en materia laboral.
Evidentemente o que se intenta é precisamente rebaixar esa conflitividade que o cadro de persoal pois este contento, traballe a gusto bueno, é o que intentamos e seguiremos intentando. Sempre temos retos novos, sempre salen cousas novas, sabedes que, bueno, non sei, como exemplo os VMPs, pois é algo que xurdeu así de maneira legal e que hai que controlar, están legislando, nós estamos traballando moito neso, e como as outras cousas que as novas tecnoloxías, novedades sempre, entonces, bueno, aí seguiremos. Estamos ahora con 110 policías en activo e para semana se incorporan, non é para semana, ou se incorporan outros 7 policías máis que están neste momento, xa remataron as prácticas, hai que darlle a toma de posesión para que se integre na plantilla e a seguir traballando. Cantaos, ele é unha persona que ten moitísima experiencia, xa como xefe antes e agora e tamén como un cadro importante desde hai moitos anos e estamos encantados de que se incorpore. Clara Campoamor xa forma parte do Rueiro de Vilagarcía. A cidade despediuse hoxe da Rúa Conde Vallellano, ministro franquista, en cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Este é o primeiro dos cambios previstos porque nos vindeiros meses tamén mudarán General Yagüe ou Almirante Fontán. Tamén nos vindeiros meses vanse renovar todas as placas de rúas e parroquias do municipio. Hoxe, aproveitando o cambio de denominación na xa Rúa Clara Campoamor, o alcalde da cidade avanzou que os traballos de humanización estarán rematados antes de que remate este mes de outubro. Vilagarcía dille adeus o Conde Vallellano. En cumprimento da Lei de Memoria Democrática, a rúa que levaba o nome deste ministro franquista pasou a chamarse Clara Campoamor. Estou moi orgulloso de que Vilagarcía vaya a ter unha rúa dedicada a Clara Campoamor, merecidísimo, un referente ou o referente feminista que temos principal que temos neste país, moitas máis, pero ende logo ela ocupa un lugar moi destacado. En breve tamén desaparecerán do Rueiro outros nomes franquistas como General Yagüe ou Almirante Fontán. Os cambios van máis alá porque nos vindeiros meses tamén se van a renovar todas as placas das rúas, parroquias e lugares do municipio, moitas delas en mal estado. Vanse instalar 1.500 novas placas cun investimento de 125.000 euros. E se vai a facer gradualmente. Por onde se vai a comenzar? Bueno, pois se vai a comenzar por os cascos urbanos, Vilagarcía, Carril e Vilaxoán, despois iremos á zona máis periurbana, exemplo de o barrio do Piñeiriño, tamén a outras zonas como Trabancabadiña, Trabanca Sardiñeira, zonas periurbanas, e despois nos iremos tamén propiamente ao rural, como decía, con eses cambios de... Ademais, aproveitando a visita a esta rúa Clara Campoamor, o alcalde avanzou que a súa remodelación estará lista antes de que remate este mes de outubro. O único que falta desta rúa, xa vedes que está moi avanzada, é que lle suministren o mobiliario, e a colocación de mobiliario e o que é a vexetación. Os árbores que van a levar, está a expensas a empresa de que a fábrica que está co mobiliario pois suministre, pero ao longo deste mes vai a quedar rematada. A previsión é que dentro de 15 días chegue todo o mobiliario para a continuación plantar as árbores e o resto da vexetación. Impex, a empresa que fabrica o Ratibrón, marchará pro polígono de Baión logo do incendio que sufriu nas súas instalacións de Rubiáns, en Vilagarcía. A firma vaise trasladar a este polígono vilanovés, onde vai adquirir 10 parcelas, o que se traduce nunha superficie de máis de 18.000 metros cadrados. A compañía toma esta decisión logo do devastador incendio que sufriu a súa nave no pasado mes de agosto, do que están a ver imaxes. Cooperación, o fabricante de Ratibrón, vaise facer coa totalidade dunha mazá do polígono vilanovés de Baión, unha localización próxima á súa antiga sede e ademais moi ben conectada coas vías de comunicación. A Xunta, a través da Dirección Xeral de Cultura, renova o seu compromiso coas xornadas en homenaxe a Valle Inclán, na Pobra. Así lle lo trasladou o director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, o alcalde, José Carlos Vidal, e a concellera de Cultura, Patricia Lojo, nun encontro mantido en Santiago, no que se formalizou o convenio para a celebración da que será a 27ª edición destas xornadas. Na xuntanza, na que estivo tamén presente o director do Museo Valle Inclán da Pobra, Antonio González Millán, analizouse
fause parte do programa destas xornadas que se desenvolverán ao longo deste mes de outubro e que incluirán un amplo número de propostas en diversos xéneros dirixidas a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores. O obxectivo desta proposta, cuxo programa detallado será presentado nos vindeiros días, non é outro que afondar e pôr en valor a figura do autor das sonatas, un dos escritores clave da literatura española do século XX. E a Praza de Rabella en Vilagarcía acollerá este sábado a 7ª edición de Arousa Inspira, unha proposta organizada pola Asociación Arousa Moza. O lema deste ano, Paisaxes de Arte, é moi amplo, precisamente para non limitar as creatividades dos asistentes. Esta será a temática que rexa o concurso de fotografías, microrelatos e poemas que aínda teñen aberto o prazo de inscripción. A xornada comezará pola mañá cunha xincana infantil con 40 prazas dispoñibles. Xa pola tarde, a partir das 4:30, abrirá o stand de arte. A continuación comezará a mostra de baile das escolas locais de Vilagarcía, que darán paso aos concertos de Isiva Amondo, Luxele, Marcos Hanpán e Xoel Padín. A xornada vai rematar cunha foliada. Este ano cambiamos a ubicación de Praza Galicia a Praza Rabella, porque tamén queremos dar forza á música tradicional e facer unha foliada que será o peche do día. E entón, pois, parecíanos ese entorno máis apropiado coas árbores e demais. Ainda temos aberto o prazo para presentar tanto fotografías como microrelatos como poesías a concurso, que o temos aberto durante todo o día de hoxe e en principio vamos a ampliarlo un poquinho máis durante toda a mañá de mañá, para que podamos ter, bueno, digamos, unha mostra representativa de xente a concurso. Pois ata aquí por hoxe, señores. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.